Grupo Parlamentario de Marea, señor Lago. Boa tarde. Hoxe 20 de novembro e eu, dende fai 41 anos, é un día que me levanto feliz pola mañá. E por iso non vou deixar que o sorriso da cara mo borre algúns comentarios. No, pero ben sei o que digo. E non vou deixar que o sorriso da cara mo borre o señor Martínez utilizando expresións pouco aceptables neste Parlamento, na que a menor é a de impericia. E iso, en todo caso, como non podo desgranar todas as que dixo, voume centrar en dúas nada máis antes de entrar no tema. Unha é isto da inflación, porque é difícil entender que o conselleiro de Facenda non entenda a diferencia entre nominal e real. Cando alguén quere comparar unha cantidad no ano 2018, non a pode comparar directamente cunha cantidad de 2009, porque 100 euros de 2009 non son 100 euros en 2018. En Galicia, os 100 euros de 2009 son 88 euros no ano 2018, según as estimacións de inflación. E cando non se entenden esos conceptos, é moi difícil ter pericia para elaborar os orzamentos. E algo que ten que ver, vou aproveitar xa que o señor Puig me interrumpe, para dirixirme a él, no sentido de que hai que saber ler os papéis. Teño aquí un informe do IGE sobre a evolución dos prezos en Galicia. E ese informe di que a inflación media interanual de xaneiro a outubro en Galicia está no 2,23%. E lle vou dicir algo máis, que a estimación que fai o IGE é que cando remate o ano 2017, o IPC medio interanual vai estar no 2,1%. É o IGE. Logo, lle deixo o papel subrayado no círculo onde está o dato para que nos podamos entender. A segunda idea A segunda idea ten que ver con este debate sobre o emprego. Señor conselleiro, voulle enviar despois o informe que acaba de publicar o BBVA e BIE hoxe mesmo, onde aparece a evolución do emprego en todas as comunidades autónomas do Estado. E resulta que a taxa de variación da poboación ocupada primer trimestre do ano 2007, terceiro trimestre do ano 2017, en porcentaxe, Galicia é a penúltima comunidade autónoma. Só estamos mellor que Extremadura. En ese mesmo informe calcula un índice de recuperación, no que di, dende o ano 2014, cando cambiou o ciclo económico, canto evolución o emprego no conxunto das comunidades autónomas. E sabe que posición ocupamos, señor Martínez? Os penúltimos pola cola. Fundación BBVA e BIE, publicado hoxe. Ben, vayamos ao asunto. Levou unos 10 anos de dor. Alguén decía por aí que non aceptábamos a crise. Que nós, os dos desafiuzamentos, non aceptamos que había crise. Que nós, os que loitamos contra o despido de milleiros e milleiros de traballadores, decíamos que non había crise. Pero de que están falando? Nós estamos na Cámara precisamente para representar os afectados da crise. Exactamente para eso. Levou uns 10 anos, volvamos ao mesmo nivel de PIB que tiñamos no ano 2008. E iso nos obliga, señor conselleiro, a respostar á pregunta que lle fixo hoxe pola mañán Luís Villares. Por que se temos o mesmo nivel de riqueza que antes de caer na recesión temos que vivir peor? Mais en concreto, se o nivel de PIB do ano 2018 vai ser o máis alto da nosa historia, por que as condicións de vida e de traballo da maioría social do noso país son significativamente peores as que tiñamos no ano 2008? Deixe que diga algo que tamén non tiña aquí. A economía galega está medrando o 3%.
Sabe cal é a taxa histórica media de crecemento da economía galega dende fai 55 anos? Sabe cal é? A media, 3%. Sabe no único período no que a economía galega non creceu o 3%? Entre o ano 2009 e o ano 2014. O único que fai a economía galega, o PIB, é recuperar unha normalidade que as políticas de austeridade da Troika anularon. Exactamente. Ben, o conselleiro na súa intervención contrapón o cadro macroeconómico ca realidade laboral e social na que vive a cidadanía. Unha Arcadia feliz, o decía o compañeiro do Partido Socialista, na que a cidadanía se recoñece. Vostede sabe que o 93% dos cidadáns considera que a situación da economía española e galega, o 93% é regular, mala ou moi mala. E teñen razón porque saír da recesión non é saír da crise, porque o crecemento económico non se está trasladando a maior benestar social. Porque hai crecemento, pero como moi ben dixo a compañera do BNG, non hai recuperación. Porque non damos pasado do macro ao micro. Das estadísticas á realidade da xente. Temos o mesmo nivel de riqueza, pero está peor distribuída. Perdemos os que cobramos salarios, que somos a inmensa maioría social, e gañan as rendas empresariais, como ben explicou Abel Losada. É así de simple, é así de inaceptable. Temos o mesmo nivel de riqueza, pero con menos emprego, máis precariedade laboral e peores salarios. O mesmo PIB, pero moito peor distribuído. E por iso temos unha sociedade, señor conselleiro, que é máis injusta, máis desigual, ten máis pobreza, ten menos dereitos laborais, ten menos emprego, ten máis paro, temos salarios devaluados e maior precariedade laboral. Esa é a realidade na que vive a maioría do país. E cando vostede non hai quen de recoñecelo, explica por que fai a política económica e orzamentaria que fai. É unha situación inaceptable que ten culpables, dende logo as reformas laborais, que recortaron dereitos para impoñer a devaluación salarial e a precariedade extrema. E despois as políticas de austeridade compulsiva e de recortes que reduciron extraordinariamente a capacidade do público para intentar corrixir a desigualdade no reparto primario da renda. Os orzamentos do ano 2018 son unha clara demostración desta estrategia neoliberal de recortar o peso do público na economía e na sociedade. É certo que crecen o 2,9% e que a Xunta vai dispoñer de 266 millóns de euros máis que no 2017, pero só en termos nominais, porque a inflación está no 2%. E, polo tanto, o crecemento real da economía, do orzamento, vai estar por baixo do 1%. E iso é un crecemento decepcionante, limitado, que non sirve ni siquiera para empezar a corrixir a brutal caída do gasto público que se produxo desde que se empezou a aplicar a austeridade compulsiva. En termos reais, conselleiro, reais, e o gasto monetizado no ano 2018 será apenas 100 millóns de euros máis alto que en 2017, pero aínda estará 2.234 millóns de euros por debaixo do realmente executado, conselleiro, executado, non orzamentado, no ano 2009. E aquí hai que volver a formular a pregunta inicial con outro contido que se corresponde co debate parlamentario. Por que si temos o mesmo nivel de PIB, o gasto público é un 23% máis baixo en termos reais? Por que? Co ritmo actual de aumento do orzamento, teríamos que esperar ata o ano 2030 para recuperar o nivel de gasto real previo á recesión en cifras absolutas. Aínda máis. Si sigue gobernando o Partido Popular, nunca recuperaremos o nivel de gasto en termos do PIB, porque a reducción do gasto público non é unha casualidade, non é un efecto secundario da crise, nin siquiera é un dano colateral, é un obxectivo buscado de forma premeditada polo goberno de Rajoy e polo goberno de Feijóo. Está escrito no recente programa presupuestario, está en castelán, para 2018, que ven de presentar Montoro a Comisión Europea, o Goberno Central comprométese a baixar o peso do gasto público en España do 41,2% do PIB ao 40,6%.
Pois que non son de números pode parecer pouco, pero estas 6 décimas de PIB son 7.278 millóns de euros, que casualmente se concentran na reducción de gasto en sanidade e en educación. Esta é unha estrategia premeditada, porque a crise foi aproveitada para impoñer un profundo cambio no modelo social, para romper o contrato social. Un modelo dominado pola desigualdade, a precariedade e o deterioro do estado do benestar, para recortar o peso do público na economía e na sociedade. E por iso, a fase alcista do ciclo que se iniciou en 2014 non está servindo para que nos recuperemos dos recortes. Todo o contrario, a orientación estratégica da Xunta é continuar co recorte do gasto baixo unha nova fórmula. Xa non vai aplicar recortes nominais, os recoñecemos, o modelo é que o gasto medre por debaixo do PIB nominal e, polo tanto, cada ano se destine menos riqueza, menos parte da riqueza á xestión do público, os servizos públicos e a protección social. Vostede hoxe pola mañá se trabucou un pouco, creo eu, pero o viña reconocendo. Dixo que o orzamento da Xunta vai medrar o 2,9%, pero que o PIB nominal vai medrar o 4,2%. Orzamento 2,9%, PIB 4,2%. Eso se chama orzamento restrictivo, porque medra menos que a riqueza do país. E esta é a lógica da nova etapa dos recortes, que o gasto medre menos que o PIB, así, ano tras ano, se vai acumulando un recorte gradual, pero sostido no tempo, menos visible, pero igual de perverso. O orzamento do ano 2018 ven a consolidar os recortes aplicados no período 2009-2014, dándolle continuidade á reducción do peso do público. E nós a eso lle dicimos que non, e propoñemos unha vía alternativa cas emendas que presentamos. En Galicia estamos sufrindo unha política fiscal ideolóxicamente conservadora, neoliberal, que lévanos aplicando unha desfiscalización das rendas de capital sobre os grandes patrimonios, provocando un dobre efecto, unha caída da recaudación e unha redistribución da carga fiscal, na que pagamos máis os asalariados. Por decirlo unha frase, menos impostos sobre a riqueza e máis IVE, e na parte que non chega, recortes ou débeda. Fronte á resignación, os recortes, o axuste permanente, nos demandamos unha posición ambiciosa. Galicia, nin España, non ten un problema de exceso de gasto. Todo o contrario, o noso problema é un problema de falta de ingresos. E, polo tanto, este quinto ano da fase alcista do ciclo económico é o momento de reorientar a estrategia orzamentaria. Nese sentido, nos presentamos unha emenda que ten dúas liñas básicas de actuación. Primeiro, incrementar en 500 millóns de euros o nivel de gasto actuando sobre as diferentes vías de ingresos. E segundo, redistribuir o gasto que fai o Goberno cambiando as prioridades do mesmo por un importe de 268 millóns de euros cara ao gasto social e productivo. Como defendemos o incremento de 500 millóns de euros nos ingresos? Pois actuando sobre 4 eixos. Primeiro, un incremento dos recursos procedentes do Estado, actuando sobre o sistema de financiamento autonómico e tamén sobre os instrumentos para o reequilibrio territorial. Segundo, un paquete de medidas fiscais co obxectivo de incrementar a recaudación, actuando sobre as figuras tributarias que xa existen e creando outras novas. Terceiro, unha minoración selectiva e ponderada do actual nivel de beneficios, bonificacións e exencións fiscais. E cuarto, reforzando o plan de inspección e loita contra o fraude fiscal. Ben, sumadas ambas as dúas cantidades, o que Marea propón é destinar 768 millóns de euros a 18 programas prioritarios co obxectivo de aplicar unha política económica que impulse o crecemento e que o transforme en desenvolvemento económico e social real, baseado na economía productiva, que traslade a maior riqueza a benestar da cidadanía, combatendo a desigualdade, a precariedade, a pobreza e a exclusión. De 18 programas dos que eu só vou citar 3,
Un plan de loita contra a pobreza e a exclusión social dotado con 170 millóns de euros e 26 medidas concretas para combater unha das principais lacras do noso país, as 700.000 persoas en risco de pobreza ou exclusión social. Un plan de emerxencia para o emprego de loita contra a precariedade, dotado con 68 millóns de euros para dar resposta ás 187.000 persoas desempregadas, combatindo a precariedade laboral que afecta xa a metade da clase traballadora galega. Un plan de mellora e garantía da sanidade pública universal, dotado con 115 millóns de euros e 49 medidas concretas. Un plan de mellora e recuperación do ensino público, dotado con 67 millóns e articulado en 14 proposicións concretas. Remato. Os orzamentos para 2018 que presenta a Xunta son decepcionantes, restrictivos, mediocres, antisociais, continuístas e neoliberais. Non serven para mellorar a vida da cidadanía, nin para empezar a darlle a volta aos recortes, nin para impulsar a actividade económica e recuperar o emprego. E por iso, En Marea os rexeita con rotundidade e presenta esta emenda á totalidade. A economía saíu da recesión, conselleiro. Xa é hora da que a sociedade saia da crise. Moitas grazas. Gracias, señor Lago.